Abraza, ese. Moitas gracias a todos. Gracias. Ala. Todas mulleres. E eran da casa ou eran de fora? Bueno, o que tiña de casa iba algunha, pero se non eran da fora. O sea, era un xornal que cobraban? Sí. Por as horas que traballaban? Sí, sí. E era un día ou era máis que un día? Non había que apañala para enfornar. E o que tiña cerca onde metela, despois, e senón xa transportaba o que cocía. Según fosen de grandes, pero ainda se metían ben dilos porque se puñan, colocábanse moi ben. Nunha fornada, cantas eran? 4, por general 4. 4. Sí. O que andaba diario ganando para comer, pois aquelas estaban máis postas co que faía só unha vez ou dúas. Se caían os cestos de ano libre. O forno, non podes hasta o forno. Por aí 5. Non, máis coceríase no brao, porque no inverno secaba menos para metelo ao forno. Bueno, por gustar non gustaba moito, pero había que facelo para ganar algo. Empecé, xa non era moi pequeniña, porque preso xa hai que ser grandiños. Tiría, que sei eu, 14 anos ou 12. Ai, pois non lle sei dicir, pero había moitos. En cada casa, o seu. Sí, había moitos. Axudabanlle a pisar a mañá o barro e despois iban traballar as fincas e elas quedaban preparando o barro e facendo a rota. Sí, as mulleres aquí sempre se traballou bastante. Primeiro ven o barro seco, así a mercancía seca do sol. Despois hai que enfornar isto así según está a altura das paredes. Despois hai que tizar por abaixo como unha hora lume lento, que quecia toda a mercancía ben, que lle toques e que queime, para que aguante o peso da outra. Despois ponse un pau, puñase un pau aquí e a unha tabla e volvías a empezar de adiante para atrás, unha altura de 1,5 m de alto. E despois, cando se terminaba, puñanse unhas cacharros destes que estaban defectuosos por arriba para tapar a calor, para que a calor que non escapara para fora, que taparlle así con cates todo e despois ir tizando lentamente 4 ou 5 horas para que non explotara, porque senón coa calor rebenta. Entón, cando estaba ben quente xa, entón arreabas fuerte
atizar fuerte, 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 que eso xa se vía según se puña, íbase pondo así lucia como unha brasa, e ao ver que estaba tal, pois sacábase, parábase, apagábase todo, despois sacábase para fora, logo despois dábase o baño, despois era cando se volvía a meter ao forno, outra vez, e ibas enfornando todo, pero despois xa todo directo hasta o alto de todo. Despois xa se puña a atizar outra vez, pero xa fuerte desde o principio. E 2 horas e pico, hasta alcanzar 950 grados. Eran comunales. Había quen tiña algún xa dir, pero primeiro eran comunales. Tú si querías, eu estaba cocendo hoxe, despois viñas tú e querías cocer, viñas por unha taza, vamos por o caso, unha taza de cometa, puñala aquí, para reservar tú. Despois detrás de ti xa viña outro, pois tiña que volverlo a reservar, e así sucesivamente. Uces, que non sei se sabedes, eran uces que viñan os carros de aí do rodicio, de Caldelas. Sabía moito apuro, porque como había tantos alfareiros, se había moito apuro, xa iban salir alá a volta grande aos carros. E se valía 5 pesetas, tú dabaslle 6, para que o outro non lle levase. E se non chegaban con el aquí, e se non se facía falta a naide, tiñan que deixala aquí e irse outra vez co carriño vacío para lá, e despois, cando che fixese falta, comprabaslle. Bueno, pois mira, contoche. A ver, toda esta semana pasada, como xa se iba acercando o día, pois bueno, empezamos a dicir, pois hai que ir vestidas de época, como iban as nosas abuelas e tal, entonces empezamos a dicir, pois que levamos, pois que non levamos e tal, dice, pois nada, unha saia larga hasta os pés, unha toquilla, unha camisa e un pano na cabeza. Eu xa anduvemos toda a semana con unha ilusión que non tiñamos buscando as roupas. Non é nada esforzo porque estamos encantadas e sentímonos moi felices de celebrar isto, que é unha tradición e unha honra para os nosos antepasados. Ay,
Bueno, pois seremos podemos ser cerca de 82 ou 83 personas vivindo actualmente, despois os que se nos agregan nos fines de semana, uns 100 e algo, pero vivindo diario seremos unhas 80 e pico personas. Antes vivías aquí dos cacharros, moita xente. Dos cacharros vivían aquí. Todos os homens casa eran cacharreiros. O que pasa é que os novos fóstervos, entonces o pueblo quedou vacío. Tamén non aprender. E chamaban señoritos? Pois mire, porque cando as mulleres levantábanse á mañá e tiñan que pisar o barro. E preparaban o barriño todo, cando eles estaban solos facían a roda. E despois as mulleres, cando se acababan de pisar o barro, e fazer o almorzo para os rapaces, as papiñas e o que fora, pois tiñan que ir á roza, botar as vaquiñas para o monte, e tiñan que fazer todos os traballos gordos, porque eles, como estaban na roda, non o podían facer, porque dicían que lle reventaban as maus. E o certo é que lle reventaban as maus e o barro doíanlle moito as maus con il. Mira, si traballaban as mulleres aquí, é o que me contan, non? Que parece ser que os que andaban traballando naquela época nas pistas e nas cousas dicían, pero neste pueblo non hai homes, porque a muller era a que araba, a muller era que andaba con todo, cas vacas, co retobato que era antes a grade, con todo. Que coñezo da historia que sempre me contaron era porque de alguna maneira era xente algo, bueno, adiñeirados entre comillas, porque iban ás feiras e faguían cambios, vendían e tal, e iso lles permitía unha tapa de callos. Entón, creo que dai é de onde ven o nome. Beber dunha xarra destas, botar o viño e tal, é bonito. E, bueno, eu son filla de alfareiro, que ainda que, bueno, xa non vive, xa hai moitos anos, pero, bueno, é algo que tamén levo na sangre.
Isto foi a reproducción do simulacro dunha fornada. A fornada habería que facela con baixixas recién feitas, secadas ao sol ou secadas no secadeiro, pero recientemente feitas, pero que non se podía facer porque estes fornos levan sin cocer desde o 2001. E resulta que a humedade que tiñan dentro, a maleza, toda a broza que tiñan dentro non era posible. Fixos unha primeira cocción e despois, para que non reventaran, pois bueno, é o que é, un simulacro dunha fornada, involucrar ao pueblo, involucrar a xente bella, a xente moza, os nenos, os netos, bueno, eso a verdade que foi un privilexio, ver esta xente, ver esta actuación agora do fiadeiro, ver estes fornos fumegando, sobre todo ver a xente do povo involucrada, eso para min é un placer inmenso, sobre todo dignificar o noso. Temos algo moi grande, temos algo impresionante. Eu creo que estamos en vías de, con este pequeniño empuxe, de darlle pulo para que os mozos, a xente moza, darlle vida a algo que tuvo vida sempre e que seguirá tendo vida sempre. O que pasa que eu que estas cousas, estas pequeniñas cousas é de agradecer e é un pulo para que a xente sepa que en Niño de Águia pode haber vida, moita vida para vivir dignamente deste oficio. Home, eu penso que foi espectacular. A verdade que o traballo que se levase moito traballo, pero dignificar o pueblo, ver que a xente se disfrazou, incluso os novos, os rapaces de 20 anos, de 15, de 25, de 35, de 40, de 70, de 80 anos, que se disfrazaran, que buscaran chalecos, camisetas de hai 80, 90 anos que estaban esquecidas. Ese é un privilexio, a verdade que eu o que podo dicir é gracias a Niño de Águia e nada máis. Vai volver revivir. Sí, teño esperanzas de que sí, de que lle quero moito ao pueblo e que vai volver para arriba. Con estas cousas e todos unidos que vai, sí, o pueblo vai seguir para arriba.